Que tal, como están? Benvidos. Agardamos que entraran con bo pé neste 2017 e agardamos tamén que o noso deporte, tanto o de base como os clubs principais da cidade, lles vaia ben neste novo ano que acabamos de comezar. Hoxe non me acompaña ningún convidado aquí na mesa do Punta e Tacón porque imos facer un programa un tanto diferente precisamente polas datas nas que nos atopamos. Non están aquí, pero o primeiro que imos facer é coñecer a opinión de algúns dos nosos colaboradores habituais sobre o que foi o ano 2016 para os principais equipos, eses que seguimos continuamente e habitualmente aquí no programa. En primeiro lugar, imos falar do Obradoiro e a valoración fainola a redactora del Correo Gallego, a nosa compañeira xornalista Cristina Guillén. Pues en general creo que ha sido un buen año para el Obradoiro, ¿no? Si tenemos en cuenta que su principal objetivo, pues, es la permanencia, pues esa permanencia se ha conseguido el año pasado. Y si tenemos en cuenta que también otra de las grandes prioridades de este club es la consolidación de la estructura, tanto a nivel, pues, económico como institucional, yo creo que también, bueno, pues, a las pruebas tenemos la última junta de accionistas, ¿no? También económicamente ha sido un buen año para esta entidad y también, bueno, pues yo creo que también se ha ganado el respeto tanto de la propia ACB como del entorno del baloncesto español en general. Sobre todo yo creo que este 2016 va a estar marcado, pues, por la Copa, ¿no? Ese histórico debut del Obradoiro en una competición de tanto prestigio, no solo a nivel nacional, sino también a nivel internacional. Hay que tener en cuenta, bueno, pues toda la repercusión que tiene, toda la repercusión que ha tenido el Obradoiro a nivel internacional. Yo creo que ha sido, bueno, pues más que un digno debut del Obradoiro en esta competición. La afición se volcó con la competición. Yo creo que, bueno, esos días que se vivieron en La Coruña quedarán en la retina de muchos obradoiristas como una gran fiesta del baloncesto, y el Obradoiro fue protagonista, ¿no?, de muchos momentos importantes de ese día. En la parte final de 2016, lo que nos toca, bueno, pues esto, este último tramo, bueno, pues las cosas están yendo con demasiados incidentes, ¿no? Habla en muchas ocasiones en las ruedas de prensa de que está siendo un año muy complicado, un final de año muy complicado, sobre todo por el tema de las lesiones. La verdad es que, bueno, ha habido muchas complicaciones a lo largo de la historia del Obradoiro, pero yo creo que a nivel de lesiones sí que se puede considerar, pues, un tramo de año, bueno, pues que nunca se ha visto, ¿no? Por lo menos de continuos problemas físicos, graves, no tan graves, ¿no? A día de hoy, pues tenemos, bueno, pues, prácticamente la mitad de la plantilla con algún tipo de lesión, y eso está complicando, pues, el inicio de la temporada 2016-17, ¿no? De momento, pues también ese objetivo que hablábamos al principio de la permanencia, pues también se está consiguiendo, porque de momento el equipo no está en puestos de descenso, pero sí se está viendo que va a ser un año muy, muy complicado en ese sentido, ¿no? Deportivamente el equipo cuando puede rinde, y es decir, cuando puede, cuando tiene el bloque al completo o prácticamente todos los jugadores sanos, ha rendido y ha ofrecido un buen baloncesto. Se están viendo jugadores de esos que marca Obradoiro, ¿no? Bueno, que tienen proyección y que van, bueno, pues a ser de los importantes o de los protagonistas de esta liga Endesa, pero también estamos viendo, bueno, pues que se está lastrando los resultados por todos los problemas que se están teniendo, ¿no? A ver si, bueno, pues este inicio de 2017, con esos deseos que todo el mundo tiene, pues se consigue que estas incidencias, bueno, se solucionen, que la gente vaya para adelante y que esa constante reconstrucción que está teniendo el equipo, pues se solucione, ¿no? Pero bueno, ya digo, a modo global, yo creo que la Copa marcó el 2016, la permanencia marcó el 2016 y, bueno, los buenos números económicos han marcado el 2016, así que yo creo que no nos podemos quejar. E tamén estamos moi pendentes aquí no Punta e Tacón da evolución e das circunstancias do Santiago Futsal, que non son poucas. A valoración do que foi o seu ano 2016 facémola da man de Fernando Romero. El é seguidor de fútbol sala, escribe crónicas normalmente deste deporte agora mesmo no blog La Pelota no se mancha. Bueno, pues para hablar del año 2016 del Santiago Futsal hay que remontarse un poco al final de 2015, ¿no? Aquel partido contra Jaén, donde el equipo, pues, volvió a nacer, temas económicos muy complicados y no se sabía un poco si el equipo iba a resistir, iba a seguir adelante y al final, pues, fue capaz de continuar en la élite y, bueno, y después un poco deportivamente el equipo logró su objetivo, que fue la permanencia entre los mejores en la Liga Nacional de Fútbol Sala. Y con ese mismo objetivo, pues, inició esta temporada 2016-2017, con el fichaje de Alemão, la bomba mediática que llegó iniciado septiembre, y lo que pasa es que, bueno, ahora se tuvo que ir a Alemão otra vez, duró 3 meses, también un poco el nuevo fichaje de David Palmas, que aunque ya estaba el año pasado no pudo jugar por lesión, y este año pues, otra vez volvió a caer en esos problemas de rodilla que le habían separado de los terrenos de juego del año pasado. Y bueno, el equipo, sí que es verdad que a lo mejor por apariencia podía parecer que podía aspirar a algún tipo de Copa de España y eso, pero bueno, sabemos que a Santi Valladares no le gusta mucho hablar de esos objetivos y se marcó desde el principio la permanencia. De momento, a día de hoy, sigue 7 puntos por encima del descenso y pues esa es la línea a seguir del equipo. El equipo pues debe seguir con ese espíritu y pues el nombre del club de la lucha, siempre no deja de luchar, siempre está luchando los partidos hasta el último minuto, el partido contra Xota que acaba de ser, pues incluso ganándolo en el último sobre la bocina, y esperamos de 2017 pues eso, ¿no? Si se puede aspirar a metas mayores, pues mucho mejor, pero el equipo no hay que pedirle más de la permanencia, además ahora con el tema de la marcha de Alemão y de la lesión, ahora está pendiente un poco. de que pueda fichar algún cierre, que es el puesto específico que falta por cubrir en el mercado de invierno, pero no está fácil, entonces pues hay que tirar con la gente de casa, como fue estos últimos años, que el equipo, la verdad es que en ese aspecto no se le puede reprochar nada, gente muy joven, un equipo muy joven, gente casi toda aquí de Santiago, de la cantera, y que esté ahí aún luchando con los grandes, pues es espectacular. Y bueno, esperemos que consiga la permanencia y que siga entre los grandes para la temporada que viene, porque para una ciudad como Santiago es importantísimo. Hablando un poco del apoyo de la ciudad, pues sí que es verdad que a lo mejor la ciudad debería apoyar un poco más a este proyecto, como lo hace a lo mejor en otros deportes, pero el Santiago siempre se caracterizó por eso, ¿no? Por luchar con lo que tiene, con los apoyos que pueda tener o no, y yo no dudo que seguirá haciéndolo, ¿no? Ojalá, yo desde aquí pido a la afición que ayude al equipo, que se abone, pues porque el equipo lo necesita y yo creo que lo merece. Y nada, pues desearos a todos un feliz año y un próspero 2017, tanto a vosotros como a toda la familia de Santiago Futsal. E volvemos á redacción del Correo Gallego para coñecer a opinión e a valoración do xornalista José Luis Iglesias, tamén, como saben, habitual deste programa, sobre o Compostela. El segue a actualidade deste club e o fútbol en xeral dende hai moitos anos. Imos ver que nos conta. O resumen da Sociedade Deportiva Compostela neste ano que acaba de concluir, pois ten dúas partes moi diferenciadas. De unha parte, pois temos a mala noticia do descenso da categoría de Segunda B a Terceira División e por outra parte, bueno, pois un proxecto ilusionante en un principio e que nesta primeira parte do campeonato, pois a verdade é que non se levou a cabo como se esperaba. O equipo na última xornada, ao gañarlle ao Barbadás, pois conseguiu maquillar un pouco a clasificación, unha tabla en donde, bueno, pois se mantivo ao largo desta primeira volta máis ou menos o puesto noveno, décimo segundo, por aí andivo toda a tempada. Ao final, como digo, sétima posición, que de algunha forma pois ven a colocar ao equipo pois aí nunha segunda línea e que si é capaz de facer unha segunda volta, como todos os aficionados, incluso, bueno, pois o propio cuerpo técnico e os xogadores esperan, o equipo debería meterse entre os catro primeiros. Circula, se dice, se comenta a veces entre afición de que bueno, pois a plantilla do Compostela que non é moi potente para meterse entre os catro primeiros. Eu, desde logo, son contrario a todas esas opinións e son dos que digo que o Compostela, que o plantel que ten, a pesar de que ahora mismo pois, perdeu a dous xogadores importantes como son Juanín e Julián, para min creo que ten unha plantilla suficiente como para meterse aí entre os catro primeiros. Ten que corrixir ese pequeno hándicap que é cando xoga fora da casa, que non é capaz de, ou bueno, non foi capaz de gañar en esta primeira volta ningún partido, e eso de algunha maneira, bueno, pois mirando a diferencia que hai desde esa séptima posición á cuarta, pois mirando esa diferencia e sin haber gañado fora da casa, Pois quere dicir que no momento que consiga tres, catro vitorias a domicilio, creo que o obxectivo de meterse en play-off é asequible e creo que sería, bueno, pois un bon remate de tempada para o equipo que dirixe Iago Iglesias. Rematado este resumo dende o punto de vista persoal destes tres colaboradores, non podían faltar algunhas mensaxes cos mellores desexos para ano novo por parte dos equipos que precisamente vimos de analizar e que queremos recuperar unha vella costume desta casa de Correo Televisión con esas mensaxes típicas destas datas e achegarnos así a outra cara dos nosos equipos. Imos comezar polo Santiago Futsal. De parte do Santiago Futsal, feliz 2017. Ola, son Hugo, xogador do Santiago Futsal, e para este 2017 agardo que se cumplan todos os vosos desexos. Ola, eu son Sandi, tamén do xogador do Santiago Futsal. Espero que teñades un bo ano 2017 e que todos os obxectivos que vos propoñades se cumplan. Ola, eu son Pablo Tallón e espero que este ano 2017 por fin cheguen os títulos ao multiusos Fontes do Sar. Pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben por ver a Dios nacido. Beben y beben y vuelven a beber los peces en el río por ver a Dios nacer. E así nos felicitan este ano novo por parte do Compostela nunha mensaxe que ten algunha voz máis cantante que outra. O Compos deséxavos ¡Feliz 2017! Bueno, esto, saben, como dice mi amigo Recoba, estamos todos aquí para desearles unas felices fiestas de parte de toda la plantilla del Compostela. Esto es que los perros en Argentina no ladran, dicen esto, guau, pero... E a bo seguro a maioría de vostedes, se soen andar nas redes sociais, xa verían este vídeo co que o Obradoiro felicitaba o Nadal. Pois, vista semellante demostración de talento, pouco máis podíamos facer. ¡Feliz Navidad! Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz. No, se ha acabado, acabado. ¿Esto qué es? Se ha acabado. Por outra parte, un Nadal máis, como soe facer a nosa futbolista internacional, Vero Boquete volveu uns días para estar na súa casa, para estar en familia, aínda que a verdade é que esta muller non para. Estivemos con ela unha vez máis no seu campus de fútbol, que vai pola sexta edición, e así se desenvolveu a xornada con mensaxe tamén incluída por parte da xogadora. Despois dun periplo de éxitos deportivos por Rusia, Suecia, Estados Unidos ou Alemaña, a futbolista compostelá Vero Boquete milita esta temporada en Francia, no Paris Saint-Germain. O que nunca cambia estea onde estea é a súa ilusión por compartir tempo cos máis pequenos e na súa casa, en Santiago. Sí, a verdade é que veño sempre con moi pouquiños días, pero, bueno, o campus pois, é algo que xa está establecido e intentaremos pois, que dure moitos anos ou que quede para sempre. A verdade é que para min é un placer voltar a casa e especialmente pois, pasalo cos rapaces e rapazas no campus. De momento o seu campus vai pola sexta edición e logra sempre ser un gran éxito. Este ano hai 115 participantes, entre eles moitas rapazas. Moitas, cada ano máis, a verdade é que é algo fantástico. O proxecto iniciouse hai moitos anos, ao final somos un grupo de traballo que, bueno, pois, que xa nos conocemos de moito tempo. Pra min é algo especial, porque é voltar a casa e relacionar o deporte ca igualdade, cos todos os valores que a min me dou o deporte, neste caso o fútbol, e poder transmitirlle aos rapaces, que ademais pois, bueno, pois ven un pouco como referente, pois eu estou encantada, e bueno, sempre con sorriso e sempre collendo enerxía, porque a min isto que máis me dá é enerxía pra voltar. Deporte, igualdade, convivencia e aprendizaxe. Así é o campus da recoñecida futbolista compostelá, á que acompañan nesta iniciativa moitos colaboradores. Eu colaboro neste campus porque me parece unha oportunidade fantástica para bueno, un pouco desigualar ou polo menos igualar o trato dos nenos e nenas neste deporte tan sexista, por chamalo de algún modo. Creo que é unha oportunidade fantástica. Me parece moi importante que as persoas que consiguen chegar arriba, que teñen un pouquiño máis de repercusión, teñan este tipo de iniciativas, e creo que Vero é a persona ideal para poder levalas a cabo, pola xente que pode chegar a mover e sobre todo polo entusiasmo que pon en cada unha das actividades que programa. E os que máis aproveitan a oportunidade de estar ao lado de toda unha campiona son os máis cativos. Porque a min gústame moito xogar ao fútbol, gústame os deportes, gústame os deportes. Nada, practicamos o pase, estilos de fútbol para xogar, controles, regates. Pois porque facemos amigos novos, practico o deporte que me gusta e aprendo cousas novas. Xogaba no colexio e gustábame e logo tiña unha amiga que xogaba nun equipo e fume con ela. O campus desenvólvese durante tres xornadas moi completas. Os participantes están divididos nos campos de Santa Isabel, as Cancelas e os Sergas. De seguro, será unha gran experiencia pros máis novos. Hola, son Vero Boquete e deséxovos un moi feliz 2017. Espero que veña bo, eu espero que veñan cargado de títulos e de goles, e para todos vós, pois moita saúde e moito amor. Así que nada, a disfrutade. Falaba antes de recuperar esa vella costume que tivemos dende hai anos aquí en Correo Televisión nos nosos distintos espazos deportivos. Esas felicitacións que nos deixan os xogadores que normalmente estamos acostumados a ver nas pistas ou nos campos. O certo é que este tipo de vídeos téñennos deixado momentos moi divertidos que queremos recordar. Boas festas, boa Natal y bueno, aquí un saludo y espero que en estas fiestas el pabellón siga lleno aunque haga frío y el calor de todos nos va a ayudar mucho. Muchas gracias. El Messi quiere la copa y también la supercopa. Mira que si no logramos menuda prima nos llevamos. Ande, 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 la mari morena. Ande, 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 que la noche es buena. Jugadores del Novelle y el pájaro loco os desean feliz Navidad. O Obradoiro 2010-2011 deséxavos Bo Nadal! Feliz Navidad! I'd like to wish a Merry Christmas and a Happy New Year's. ¡Feliz Navidad! ¡Próspero año y felicidad! Bo Nadal! No, que bo Natal. Feliz Natal e bo Ano Novo. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, bum. Non queda aí a cousa, a medida que pasan as temporadas cambian as caras, pero a esencia continúa, así que recordamos máis momentos destes especiais. Hola, feliz Navidad. Feliz Navidad. Bueno, de parte de... No sé quiénes son estos dos jugadores que tengo a mi lado, os deseamos felices fiestas y bon Nadal. Bon Nadal e próspero ano novo. Merry Christmas. Ho, ho, ho. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open El patio de mi casa es particular. Cuando llueve se moja como los demás. Agáchate y vuélvete a agachar. Belén va una burra, rin, rin, yo me remendaba, yo me remendé, yo me eché un remiendo, yo me lo quité. Cargada de chocolate, lleva su chocolate. Yo me remendaba, yo me remendé, yo me remendaba, yo me remendé. Cada ilusiones. María, María, ven corriendo, que el chocolatillo se lo están comiendo. María, María, ven corriendo, que el chocolatillo se lo están comiendo. Feliz Navidad a todos en Santiago. Que pasedes bo Nadal. Solemos juntar con la familia, cenar principalmente pavo, que es el plato principal, y bueno, que intercambiamos algunos regalos, pero eso solo lo vemos el día siguiente por la mañana, así que no sabemos quién hace los regalos y a quién hemos regalado las cosas. Vesel božič in srečno novo leto. Feliz Navidad. Oh. Hola, son Vero Boquete, xogadora de fútbol, e quería desexarvos un feliz Nadal, que disfrutedes ca familia, cos amigos, a boa comida, e, bueno, pois esperemos que o próximo ano sexa igual ou mellor que este que remata. Un saúdo! Pois sempre é gracioso ver os xogadores en facetas como esta, algúns máis divertidos, outros máis serios, iso xa vai con cada un, pero falando de seriedade non podían faltar, e xa pra despedirnos deste programa especial, algunhas tomas falsas. Con ese vídeo quedamos, agradecerlles que nos acompañaran durante este tempo no Punta e Tacón e desexamos que nos sigan acompañando un ano máis. Ata o próximo programa, graciñas como sempre por estar aí. Hola, son Pablo, xogador do Santiago Futsal tamén. Hola, son Pablo, xogador. Hola, soy Edu, feliz Navidad. Hola, eu son Pablo Tallón. Hola, son Pablo. Hola, soy Pablo, feliz. Hola, eu son Pablo Tallón e espero que para este 2017 Feliz Navidad. Hola, soy Pablo, feliz Navidad. Hola, eu son Pablo Tallón. De parte do Compos, feliz 2017. Corten! Corten! Dá unha risa aí. Especial una tercera. Unha, dúas, tres. De parte do Compos, feliz 2017. Bien, chavales, con pouquiño de ansia tampouco viña mal, venga.